O éxito da primeira edición da andaina solidaria da Asociación de Trastornos do Espectro Autista do Barbanza, Barbantea, celebrado o pasado ano en Boiro, levou a esta asociación a volver a organizala. Coa intención de manter un carácter rotatorio, a súa celebración terá lugar esta vez en Rianxo, o vindeiro domingo 6 de abril. Partirá ás 10 da mañá dende a Praza da Virxe da Guadalupe para realizar un percorrido polo paseo marítimo duns 5 km de nivel sinxelo. As inscricións na proba poden realizarse na web de M-Sports ou ben no propio Servizo Municipal de Deportes. Unha proba que terá unha inscrición de 5 euros para todas as persoas, excepto os máis cativos de 0 a 3 anos, que será gratuito para eles. Tamén contaremos cunha fila cero para quen queira aportar un pouquiño tamén con esta asociación. Decir que o 100% da recaudación dos inscritos será donado para a asociación. O obxectivo deste evento é dar a coñecer o trastorno do espectro autista e favorecer a inclusión das persoas que presentan esta condición como parte activa e enriquecedora da sociedade. Queremos darlle máis visibilidade para que a sociedade se vaya facendo a inclusión das persoas autistas, porque non son enfermedades, como xa dixen, senón son trastornos que hai que aprender a convivir con eles da mesma maneira que eles aprenden as normas sociais para poder convivir con nós. Ademais, durante os días previos a esta andaina, levaránse a cabo tamén diferentes actividades formativas e divulgativas orientadas aos clubs deportivos do municipio, entidades asociativas e tamén ao conxunto da veciñanza. Son dúas charlas que temos repartidas en 2 tardes, a cal serán o próximo luns 31 de marzo e o luns seguinte, que creo que é o luns 7 de abril. E están dirixidas a entrenadores, equipos directivos e asociacións donde consideramos que é importante entrar aí e poder botar unha man e saber como atender a estes rapaces.